moito, unha carreira rápida, unha carreira estaba algo mollado ao final, que foi o que nos fastidiou. A miña carreira non responde moi mal, resbalan moito e iso, pero bueno, se miro baixar a moto, eu por velocidade agora xa non vou a nada, porque non, as carreiras non son de velocidade, pero a Arteixo sempre me gustou. Na primeira baixada vino moi complicado, que estaba todo molladísimo. Segunda, collimos un pouco mellor o rollo da carrilana, salimos unha baixada moi boa, sen cometer apenas fallos, e así fixemos ese bo tempo. A parte moi rápida e despois chegas á zona da carretera general que é un pouco máis lenta, pero en principio, vamos, hoxe está un pouco complicado que estaba moi mollado. Téndelo ben organizado, tratádenos ben, estamos contentos.
Bueno, así donde acabaste, ¿verdad? Corre una persona, no 2000, intentando levantar. Tranquilo, tranquilo, ya está.